Eu recordo que eu tiña como 7 anos e mamá xa traballaba na mina. Había diferencia entre o traballo de homes e mulleres. As mulleres iban para o lavadoiro e os homes iban para picar a terra. Cada lavadoiro había 4 mujeres. E despois, depende, lavadoiros había moitos. Había moitos porque os lavadoiros montaba calquera que tivera o carta para montar o lavadoiro, e San Salvador prestaba o terreno a porcentaje, e bueno, o sea, eu deixo poñer o lavadoiro na miña braña, pero o que ganemos a medias. Eu chamo María Pazos Guillín, teño 75 anos, vivo no lugar de Padreiro, e estou moi feliz por ser de aquí. Era moi importante traballar na mina, primeiro porque tes un ingreso, segundo porque ao pasar ao traballar directamente ya con la empresa, pues tienes la seguridad social y te pagan unos puntos por los hijos que tengas. Que te digo eu, polos 50, polos 60 máis ou menos, polo ano 60, mamá pasou directamente á empresa da mina. Entonces, esas persoas que pasaban á empresa tiñan lavaderos xa para refinar o mineral. Cando mamá traballaba de día, eu quedaba cos meus abuelos. Cando mamá traballaba de noite, eu quería ir con ela. Entonces, ela levábame e dixome, mira que tens que estar ali sentada nunha silla porque teño que traballar, papá. E dixo eu, non importa. Entonces, non me levaba todas as noites, pero unha noite que outra que eu me poñía a chorar, levábame con ela. Entonces eu pasaba ali a noite, pero claro, era a nena consentida porque non había máis nenas. E non haber máis nenas, pois claro, viña unha e levaban a cena para cenar, levaban café para tomar, sea, medio café, non? Para tomar a medianoite, e bueno, sempre levaban algo distinto. E viña unha, mira Dolores, dale isto a nena, mira Dolores, dale isto a... E eu, claro, choraba por ir porque pasaba ben. Sí, os lavaderos estaban montados mecánicamente encima de algo e como se estuvieran peneirando. Entonces, as mulleres tiñan que escoller a terra que ia para baixo e as mulleres tiñan que escoller as pedras dese lavadero e botalos no caldeiro. E os homes que estaban ao largo dos lavaderos eran os que picaban a terra, paleaban a terra, lavando, como este que ten nos supermercados, esas rodas que camiñan cando... Bueno, era unha cousa parecida. Entón, a terra cae toda para baixo porque tiñan uns chorros de agua, donde o chorro de agua iba lavando, iba pasando e iba lavando, e caía a terra e elas escollían as pedras. O mineral bo era negro e brillante. Este que te estou dicindo é da mina de Barilongo. A mina de Barilongo que eu conocí.